Que tal e como dixo aquí Aurelio, o presidente, voume a repetir, pero eu creo que é unha boa frase, viñeron para quedarse, e eu digo que así sexa. Quero empezar recoñecendo a inmensa labor do Instituto de Estudos Valdeorreses, que leva décadas traballando para preservar a nosa cultura, a nosa memoria e a nosa identidade como comarca. Grazas ao IEV podemos celebrar encontros como este que reforzan o noso saber. O meu agradecemento especial ao seu presidente, Aurelio Blanco Trincado, e, por suposto, a todos os membros do Instituto polo seu compromiso, a súa dedicación incansable a esta terra. Tamén quero felicitar aos poñentes, expertos de prestixio recoñecido e emprendedores valentes que apostaron por Valdeorras e contribuíron a situar os nosos viños e o noso territorio no lugar que merecen. Grazas pola vosa experiencia, pola vosa visión e polo voso traballo profesional que levades anos desenvolvendo. Aquí desme permitir tamén unha pequena anécdota. Alí a José Luis, eu que levo aquí en Valdeorras cerca de 40 anos, foi unha das primeiras persoas que coñecín ao chegar aquí ao barco, e a él e a Horacio, os dous, porque por casualidades da vida me enrolaran ali nunha desas xornadas que se facían en extensión agraria, e ali estuvemos empezando a coñecer moitos o Godello cando eles xa levaban moitos anos traballando co Godello.